Bueno, boas tardes a todos. Antes de comenzar, pregunto, o representante de Correa da Terra viene a formar parte... Sí. O que está sendo incorporar... Sí, no momento que queira intervir ou votar, calquer No, cousa. que se prende agora mesmo. No, eso non hai ningún sitio de roda. Hai un espacio reservado. E aparte, isto se dixemos no primeiro... Sí, o que pasa é que, bueno, pode se entender que neste momento non forma parte do pleno, e despois, pois, que se incorpore cando, claro, pode ser que se Subir a hora de participar. Es que todos aquí nesta subir situación é non. nova e un pouco andamos a que te digo que eu que explique vostede. non explicar, non, é dicir, neste momento, estando aí no público, enténdese que como público un concelleiro pode chegar máis tarde a unha sesión plenaria. Entón, enténdese que neste momento non está formando parte do pleno. Que logo vou hacer como que non está como concelleiro. Vale. Comezamos entón a sesión plenaria. Boas tardes a todos. E empezamos cos puntos da orde do día no día de hoxe. O primeiro da aprobación se procede de reguladores de 3 actos. Vamos a comezar por a aprobación da acta do 18 do 9. Teñen ustedes a documentación, non sei se algo que decir por parte dos grupos ou de alguén. Votamos esta acta do 18 do 9, votos a favor. E agora vamos con a acta do 2 do 10. Por iso me se non digo nos actas, porque non está no 10. Sí, Hai unha observación a esta acta. Votos a favor. E o mesmo cada o 30 do 10. É unha observación. Votos a favor. O punto número 2, a elección de conta das resolucións alcaldías, da número 575/2015 a 804/2015. O terceiro punto é a dación de conta do promedio medio de pago do primeiro, segundo e terceiro trimestre do 2015, que son o primeiro trimestre 26,33 días, segundo 39,26 e o terceiro 32,51. Cuarto punto é a aprobación se procede da modificación do crédito 23/2015, transferencia de crédito entre diferentes áreas de gasto. Aí temos teñen vostedes a documentación onde aparece unha relación de facturas que estaban pendientes de aprobar porque no seu momento pues non se fixo, al final, ata que se ten unha liquidación do exercicio e se sabe que é partido, non se pode recortar isto. Ahora mesmo podemos facer e se fai o reconhecimento a modificación. Esta é a modificación. A ver, isto vou tratar como tratamos sempre nos plenos. Facemos modificación e facemos rec. Entón, primeiro a modificación e logo o reconhecimento dos servicios de Estado. Esta é a modificación, vale? E aí teñen a relación de facturas das adquiridas nas que había. Primeiro se aprobou a modificación ou logo non. Teñen algo que decir sobre esta relación? Como poden ver, a maior parte son gastos de locomoción de persoal. Están unhas dietas de locomoción da alcaldesa do mes de novembro do ano pasado. Está unha revisión de extintores do centro de día. Está unha reparación no punto de atención á infancia de 102 euros. E está 44 euros que supoño que serán de Nadal, de os alimentos que se fan para cando se fan as despedidas para os nenos, de chucherías, iso que se fan, ou que consideran as profesoras que fan para facer esa despedida. Son esas as facturas. O informe de intervención, tanto o que se cumpra, que non afecta a estabilidade, que non afecta a órgano de gasto, que non afecta tampouco o límite de débeda, por cual informa que cumple. Algo que comentar con respecto a este punto?
señor Turnes. Nada. Votos a favor da modificación de crédito. Votos en contra. Abstencións. E ora ven o REC, que é o reconhecemento no que teñen unha relación de facturas distinta. Para unhas no que había que facer unha modificación que non era necesaria sometela a pleno porque era entre capítulos que non, entre áreas de gasto da mesma área de gasto, e outras que había que traerlas porque correspondían a distinta área de gasto. Por esa é a diferencia de unhas estar, ven que a relación é distinta nun expediente que no outro, pero por eso xa o explicamos moitas veces. Creo que vostedes xa coñecen este trámite, este procedimento. Con respecto a este expediente, alguna cosa de comentar? Sí, as facturas retrasadas que estamos pagando. Sí, por exemplo. Por exemplo... Hai eso 2014, e logo a min, e de 2015, algunha en concreto foi presentada, unha que é de setembro, e que eu tamén me interesei, foi presentada a Miramos de Registro de Entradas de Concello en Xaneiro, e logo hai outras que si, sobre todo as que son de persoal, de gastos de locomoción, que son atrasadas, pois eu tamén me pregunto porque, non sei, trouxeron aquí en outro momento se fixo esta modificación, tendo prioridade dado que é un gasto de persoal. De publicidade tamén, gastamos bastante en publicidade. As de Salés, por exemplo? Sí, dúas, de Salnés, outra da Voz. A de Salés, creo que gastamos sempre, ou é mellor gastar sempre menos e economizar, pero creo que neso non será o Concello de Lousame que se distinga por ter amplas partidas. Nos o que facemos en Nadal, é como todos os pero o contexto, se me permite, e nada máis unha operación, pero sí, claro, por favor. Quería explicar isto, despois tamén o reparo que pon a señora interventora, seguimos, xa non é o primeiro reparo, non ten repreguntamento, debido ás facturas que veñen sin cumplimentar como tiña que vir. No, vamos a ver. Bueno, no. Eu lle vou a responder en todos os postos. Gracias. Vamos a ver. Con respecto á publicidade, que o de Televisión dos Salés, todos os anos, por Nadal, desde 2003, que eu formo parte desta corporación, se fai un saúda o fan todos os alcaldes da zona, a todos os alcaldes e a todos os vecinos. E se fai un en Nadal e se fai un e se fan outra toma por fin de ano. E é iso que aparece aí. Saúde Nadal e saúde Nadal. Despois, con respecto aos reparos, lle digo, hai un que se refire a que, como se son gastos do ano anterior, o que diría é que nese momento non había partida orçamentaria e ese é un dos reparos que se fai. O segundo que se fai é, por exemplo, creo que por esa factura en concreto, que é por o de revisión de extintores de películas de Castro ou de campo de fútbol de Cabanetá, que son apenas 35 euros, 584, e por que razón? Sendo ainda un contrato menor, como é un contrato que se continúa no tempo, é un contrato menor, pero é un contrato que se continúa no tempo, máis un ano, entón hai que darle o mesmo tratamento, ainda que nos parece borroso, ou que sei, pero ten que ser o mesmo tratamento que se dá un contrato de outras características. Xa, vostede é coñecedor, porque en comisión se o comentei, de que estábamos, xa se quitou o mantemento eléctrico, ahora mesmo estamos para traer, a mesmo con este de decembro, o da limpeza para unificar todos os edificios que se están realizando, traer un expediente único de concurso. Estamos tamén con seguros, tanto de edificios como de vehículos, para quitarlos tamén nunha mesma oferta, para que estes reparos que o da luz eléctrica, o sea, por os suministradores, todos esos que antes non se facían, ahora imos a intentar ir adaptándonos na medida do posible que non permita a nosa administración adaptarnos a todo este para que estes reparos desaparezcan. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? Sí,
número 5, da número 6. Vamos que as... Moción. Número 6. Sí, Quería pedir a palabra antes de empezar con o punto 6, non sei se é posible, sobre un tema relativo á moción. Se eu vou se pregunta se é tan amable. Unha primeira moción, non pasa nada. Na exposición, vamos, en cada moción que se fague, pois comentar esta moción, acordos ou desacordos, e entrar no diálogo da moción. E logo se preguntas, aí recordemos os novos que vostede amablemente nos quere trasladar. Esta é a primeira moción do Grupo Municipal Popular. O que podemos facer é suscribir conjuntamente, non hai ningún tipo de problema con as que presentamos agora mesmo aquí. Se os demais grupos queren suscribirla como súa, o facemos en nome dos tres grupos sin ningún tipo de problemas. Como si temos que ver si molesta algún parte documental e temos que será solamente os acordos, tampouco hai ningún problema por parte deste grupo. O Grupo Municipal Popular, no amparo disposto nos artigos 91.4 e 97 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, presenta ante o Pleno da Corporación Municipal esta moción. A violencia de xénero é a máxima consecuencia dun sistema baseado no sexismo e na desigualdade de mulleres e homes. A escola pode contribuir á transformación das relacións do poder entre o alumnado, realizando os cambios necesarios para asegurar unha socialización igualitaria que respecte a diversidade de identidades existentes e permita o desenvolvemento persoal tanto das alumnas como dos alumnos. A escola é un lugar privilexiado para iniciar grandes transformacións, non obstante, ela soa non pode abordar esa tarefa. Necesita a colaboración máis formal de outras institucións e agentes sociais, así como o apoio directo da súa comunidade educativa máis próxima. Todas as formas de violencia de xénero nas súas diferentes manifestacións alimentanse dos mesmos problemas de valores, dos mesmos estereotipos caducos e dos mesmos mitos enganosos e que, desgraciadamente, a poboación máis nova parece estar reproducindo de maneira preocupante ese sexismo e eses estereotipos de xénero que criamos erradicados. Ante esta situación temos que seguir actuando con medidas específicas e, sobre todo, a xuventude e a poboación adolescente deben contribuir de xeito singular á fin da violencia contra a muller, sendo necesario que os mozos e as mozas identifiquen e rexeiten condutas sexistas que ás veces se toleran ou justifican. Por todo o anterior, o Concello de Lousame comprométese, estes son os acordos que podemos someter a debate e a súa aprobación, comprométese a levar a cabo actuacións de coeducación en colaboración cos centros educativos do municipio enfocadas á prevención e sensibilización da violencia de xénero entre o alumnado. O Concello de Lousame insta a Xunta de Galicia a elaborar un plan de igualdade no ámbito educativo co obxectivo de que sirva de referente a toda a comunidade educativa en materia de coeducación e prevención da violencia de xénero, desde unha perspectiva estrutural, integral e transversal. E si... Ahora lles tengo a palabra, e se queren que suscribamos ou suscribimos, porque é bastante aséptico. Xa... Sí, eu quería... Dígame. A verdade que o texto da exposición de motivos parece magnífico, quería parabenizar, non sei quen o escribiu. Pero da igual, ustedes poñan que queren. Sí, ben, parece magnífico, en fin, o único problema que lle vexo en primeiro lugar é que é un plagio da presentación do Plan Energético para a Coeducación e a Prevención da Violencia de Género no sistema educativo feito polo Goberno Vasco. Entón non me parece de recibo que nunha corporación se presente unha exposición de motivos que é un plagio literal dun texto público pois, de outra administración, neste caso do Departamento de Educación e Política Lingüística do Goberno Vasco. Iso é un problema que lle vexo ao texto. Outro problema é a data na que se presentou o registro. Está presentado no registro o día 23 de novembro e, curiosamente, as outras dúas mocións que trae o Partido Popular tamén son do día 23 de novembro. A outra moción que se vai discutir hoxe do Partido Socialista é do 29 de xullo. Entón, eu o que non entendo é, tendo, por exemplo, no noso grupo municipal 7 propostas presentadas desde o mes de xullo tamén, por que é que o Partido Popular, o seu grupo municipal, insiste en ocupar os plenos con mocións presentadas a última hora e que, por lo que se ven algunhas delas, presentanse precisamente para
digamos, deslocar as que puedan estar presentando o grupo. Ben, eu logo dicir neste debate, vos que decía, que lle aclaraba antes a e non quixen interrumpir, que se centra ahora mismo no debate desta moción, e logo, eso que estaba dicindo, eu recollo el robo sen contexto, sen ningún tipo de problema. Pois eses dos motivos de base, o primeiro que era un texto, bueno, evidentemente plagiado, e o segundo é que este uso das mocións por parte do Grupo Municipal do Partido Popular, o que pretende... Ese para mocións de logo se pregunta... Sí, pero estou argumentando porque o noso Grupo Municipal vai votar en contra. Entón, vamos votar en contra desta moción e de calquera outra que se presente, mentre os outros grupos non teñamos acceso a poder presentar aquí as nosas propostas, que esa vai ser a postura de Terra de Lousán. Moi ben. Señor Turnas, por favor. Apoiamos. Vale, entonces suscribimos esta moción en nome destes grupos. Aparte, quero dicir, e eles o saben, que aquí conjuntamente se aprobou incluso unha mesa pola igualdade, que saben todos os concellos que forman parte e que apoian estas iniciativas, todos os grupos, excepto o seu, de traballar co centro educativo, de que temos a campaña Enganche todo o trato, e de que estamos traballando nesto intensamente desde fai tempo, non é algo que surda agora, porque este día, que pasa? Por que tenemos isto agora? Que coincide que un día é algo puntual que nos sensibiliza a todos, e por eso se trae, cada ano, nestas datas, se trae unha moción deste para seguir impidindo esta desaparece dunha vítima por violencia machista. Vos que están na súa habilidade e escoitamos. E o ano que ven, pois toma máis cuidado coa cuestión do plagio. Podemos ir, gracias. Con respecto a isto, dicir que suscribimos que é dos tres grupos, que non é de Popular, e que así acatemos. Votos a favor? Votos en contra? Ben, pasamos a segunda moción, que para a promoción da competitividade e viabilidade da flota galega do cerco. Plantexo o mesmo que plantexei anteriormente. Vou a ler e logo decidimos a norma de debate. O Goberno galego, co seu presidente e a conselleira do Malacabeza, ven traballando no objetivo de garantir a viabilidade de futuro da flota do cerco, impulsando iniciativas e acordos que contribúan ao mantemento estable da súa actividade e dos empregos a elas asociadas. Así, foi posible mudar o modelo de xestión que existía con anterioridade baseado na pesca olímpica e sen apenas control, que deu como resultado importantes sancións por sobrepesca. O objetivo final é garantir o máximo tempo posible a operatividade da flota galega do cerco ao longo do ano e facelo acadando os mellores prezos no mercado e, polo tanto, máis valor para as súas capturas, de xeito complementario ao incremento do número de descargas e facturación registrada nos 2 últimos anos nos portos galegos. Con todo, unha parte do sector mantén a necesidade dun cambio no sistema de reparto actual das posibilidades de pesca no caladoiro Cantábrico Noroeste. Sen pechar as portas a esta posibilidade, tal e como anunciou a conselleira Rosa Quintana en outras ocasións, si merece un estudo rigoroso para evitar cometer un erro e apostar por modificacións que consoliden un modelo en que poderían gañar algúns que acaba perdendo o conxunto do cerco galego. Por tanto, dada esta situación do sector do cerco, tan importante na economía desta comarca, e tamén no municipio, que tamén hai xente do noso concello que vai traballa nos brazos do cerco no concello de Portosón, concretamente, e non sei se tamén en outros. Propoño ao Concello de Lousame a aprobación dos seguintes acordos. Instar a Secretaría Xeral de Pesca e a Xunta de Galicia a recoller as demandas do cerco galego e continuar a defender un modelo de dereitos de pesca que garanta a supervivencia da actividade e o mantemento do emprego, establecendo un reparto que teña en conta maioritariamente aqueles criterios que favorezan a nosa flota. Segundo, desenvolver por parte da Consellería do Mar e co gallo de buscar os criterios máis acaídos aos intereses da nosa flota, un estudo que determine os criterios a empregar para acadar máis posibilidades de pesca. Solamente unha observación. Entendo que o argumentario non pode ser suscrito por todos, entendo perfectamente. Podemos, se os acordos parecen razonables o primeiro e o segundo, suprimiríamos o argumentario e votaríamos conjuntamente solamente os acordos. Nos eliminaríamos o argumentario. Vamos a ver. Nesta moción, vamos a ver, parte sobre un erro xa mayúsculo por parte da Consellería. Resulta de que non se está facendo caso ao cerco. A Cerga, que é a plataforma que ten máis representatividade, son 120 barcos,
leva 36-37 días en folga, non foi recibida. Resulta que fai unha semana crease unha plataforma nova e a recibe a conselleira aos 2 días. Esa plataforma representa 42 barcos de cerco e non se lle ten en conta a maioría. Entonces, bueno, a nos parecemos unha perversión do que é a solicitud. O instar a Xunta, se non está facendo nada ante o tenos aviolado, quería falar con eles e ainda non o recibido. Entonces, a moción a nos parecenos que non, por a nosa parte, non vamos a apoiar. Ni como está, ni... Eu non lle contesto iso. A Manuel, por favor, sobre turnos, ou... Dame igual de que non están aquí. Se antes vai, non é problema. No. A ver, obviamente a primeira parte é un texto propagandístico que debe ser sacado de calquera noticia da Consellería, porque, en fin, vir aquí dicindo que a Conselleira tomara a cabeza, tal como anunciou a Conselleira Rosa Quintana, está totalmente fora de lugar. O outro apuntamento é que, obviamente, o punto primeiro insta a Secretaría e a Xunta a recoller as demandas do cerco galego. A verdade, como dixo o portavoz do Grupo Socialista, é tan fácil como sair de San Caetano, atravesar a rúa, e hai ali unha representación enorme todos os días, día e noite, do cerco galego, onde se pode precisamente recoller esas demandas. Entón, se foron recentemente a Santiago, verían ese escenario, entón, obviamente, pedirle a Xunta que faga, en fin, non ten un sentido e, por tanto, tamén votaremos en contra. Ben? Eu creo que neste momento é cando deberíamos, entre todos, apoiar a xente do cerco, igual que pretendemos apoiar a xente da leite, e ainda poñéndonos todos de acordo e apoiándonos, mentirles, non lles están pagando leite como tiña que ser. Entón, se nos andamos dando críticas entre nós aquí, eu penso que era un momento en que fixéramos un voto unánime apoiando a esta xente que están literalmente morrendo sen pagando. O que penso que debemos deixar este tipo de rencillas tal e pensar no que é o fondo do problema do cerco. Con respecto a eso, antes da votación, decir que porque é de xustiza, non porque eu, e aparte porque facendo unha visita deste Concello Rural vin como estaban ali esperando xente para ser recibida. Antes deste momento foron escoitados todos e cada un dos que este problema é donde temos que ter. Fixeron moitas gestións e moitas en Madrid, en Europa e en outros moitos. E hai que seguir traballando continuamente, saben que é un problema complexo e que o peor que pode pasar é que o cerco este dividido. Iso é o peor que pode pasar. E temos que estar, e se nós facemos o mesmo, pois, claro, por favor. Votos a favor, eu plantexo, se algún grupo se quere sumar, a que pagamos estes acordos trasladados á Secretaría Xeral de Pesca e a Xunta e trasladados tamén a todos aquelas instantes que se trasladar, eliminando o argumentario, co argumentario, Podemos pasar por o argumentario e centrarnos nas peticións. Eu penso que era bueno. Ben, entonces, Por la miña parte, así apoiaré. vale, os acordos para trasladar as instantes que corresponda, votos a favor. Votos en contra. E agora, o punto número 8, sí, que é a moción de apoio á reclamacións de pagamento das pensións dos marineiros galegos embarcados na Costa Noruega. Os marineiros galegos que traballaron na Mariña Norueguesa piden o pagamento das súas pensións de xubilación ao país noruego. A defensa e reclamación de dereitos exposta públicamente pola asociación, se o leo mal me corrixen, sin ningún tipo de problema, Longhop, acaba xa un extenso percorrido institucional. A Xunta de Galicia non comparte a interpretación injusta que o Goberno de Noruega está facendo neste asunto concreto. Nese sentido, hai tres aspectos que nos levan a apoiar a xusta reivindicación dos cidadáns galegos que demandan estas prestacións. Este sería a de residencia no país, xa que un barco de pabillón nacional constitúe o territorio nacional deste país, e co cal estes buques noruegueses serían territorio noruegués. Calquera cotización e achega aos seguros sociais deberán dar lugar a prestacións en xusta reciprocidade ao esforzo realizado, sempre cumprindo unha serie de requisitos que aquí creo que se ven minorados na xustiza pola particular comprensión do termo residencia. A necesidade de asignar un convenio con España para que estas achegas fosen efectivamente recoñecidas, cando deberán ser recoñecidas automáticamente, deberán ser recoñecidas automáticamente. Accións e medidas acometidas a defensa do colectivo de afectados, tanto por parte da Xunta como por parte do Parlamento de Galicia e por unanimidade.
Por parte da Xunta, este asunto foi trasladado ao INS nas xuntanzas que a Conselleira de Medio Rural e do Mar mantivo coa responsable do Instituto Social da Marina. Foi trasladado á Comisaría de Pesca e Asuntos Marítimos María da Manaki para recabar o seu apoio de cara ao establecemento das accións oportunas por parte dos departamentos responsables. Seguindo unha petición formulada por representantes do Grupo Parlamentario Popular que se reuniron con afectados, procedeuse a manter unha xuntanza con responsables dos departamentos de Mar e de Traballo. Por parte do Parlamento de Galicia. En abril deste ano 2015 aprobouse un mandato parlamentario unánime que instaba a trasladar esta situación ao Goberno do Estado. En maio procedeuse a dar cumprimento ao mesmo. Nese debate rexeitouse unha emenda que proponía unha partida para atender a defensa xurídica deste colectivo de afectados por dúas causas fundamentais. Por moito que a Xunta destinara cartos, a Xunta non é competente para defender o caso, xa que as atribucións nesta materia e máis se concorre a dimensión internacional, corresponden ao Estado. Por outra banda, xa houve casos nos que se acudiu a Xusticia e se lles deu a razón aos afectados, sinalando que a ausencia dun convenio entre España e Noruega impedía a efectiva solución. Débese, pois, traballar tamén neste sentido e non só no judicial. No derradeiro debate anual de política xeral celebrado neste mes de outubro no Parlamento de Galicia aprobouse unha resolución por unanimidade de todos os grupos. En definitiva, sempre dende o goberno se estivo ao lado dos mariñeiros e dedicou todo o seu esforzo, que nunca é suficiente, e interese por solucionar esta problemática. Porén, na moción que presentamos solicitamos os seguintes acordos. Primeiro, solicitar á Xunta de Galicia que colabore co colectivo social Longhawk na demanda impulsada contra o Estado noruegués para reclamar o recoñecemento do dereito a percibir as súas pensións de xubilación ou que se lle devolvan os impostos recadados. Segundo, solicitar que o Estado español presente unha demanda interestatal contra a Noruega diante do Tribunal Europeo de Dereitos Humanos por incumprimento do Convenio Europeo de Dereitos Humanos ao vulnerar a prohibición de discriminación por nacionalidade en materia de seguridade social, ao exixir a residencia aos nosos traballadores do mar e migrantes embarcados nos seus buques. Ustedes? No noso caso, mentras se continúen excluindo as nosas mocións, vamos a votar en contra de todas as mocións que presenta o Grupo Popular. Ben, entón, que vamos a facer, se vostedes queren, e tamén facela no nome dos tres grupos. Sí. Votos a favor? Votos en contra? Moi ben. Ao final, si queres de datos. Nos acompañan aquí afectados por esto, pero si queren permanecer aquí ao final, estando os debates que llevamos o uso da palabra. Pasamos agora. Eu retiro a moción. Vamos a ver, para poder tirar a moción tenemos que facer despois, se non podéis saber despois de que responda, temos que votar se se retira ou non se retira. Creo que así, porque non sei, eu non sei. Eu andei antes de pensar que yo diga vamos a ver, aquí me pareceme... Pero eso, cando, señor Candela, eu cando a ler, e logo cando vostede quera retirala, vamos a ver, unha vez que solicita, eu despois se o consideramos oportuno e ustedes con os motivos a retiramos. Vale. Eu expuxe unha vez unha moción de urgencia, quixen a ler antes de declarar a urgencia, non me deixaron. A última vez usted leu unha moción despois de declarar a súa urgencia. Sempre así. Ahora, non, a mí non me deixaron lela. Sí, claro. Eso non é nunca así. Así como eu digo. Se lee, se vota urgencia, despois de votar urgencia... A mí non me deixaron lela. Non sei que non te deixo ler, desde logo eu non. Sí, usted. No, eu non. Sí. No, segurísimo que non. Na anterior legislatura, sí. No. Non pode faltar a verdade, eh? No. Siga, por favor, está faltando a verdade. Entón, que pasa? Teño que lela? Sí. Que está fora de sitio. A leu, eh? No, leu. O Municipal Socialista do Concello de Lousame paso disposto aos artigos 91.4 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Régimen Xurídico das entidades locais e demais normativas que poida resultar da aplicación presenta diante do Pleno da Corporación esta moción en base á seguinte exposición de motivos. Galicia ten unha forte tradición popular vinculada ás festas populares que cada ano se celebran vinculadas ás parroquias. Non obstante, cabe destacar que a pesar de haber en Galicia 300 organización das festas en Galicia con respecto ao resto de España, xa que fora da nosa comunidade
as festas son organizadas por organismos públicos e non directamente por veciños. É por isto que estamos asistindo a unha movilización masiva do sector que manifesta unha fonda preocupación pola pervivencia desta actividade económica. Desde as propias orquestas, os músicos e os promotores que piden que se leve a cabo unha regulación do dito sector por parte da administración, que teña en conta as especificidades de Galicia e que non poña en perigo un sector que factura uns 60 millóns de euros e emprega máis de 7.000 persoas relacionadas co sector do espectáculo. Ademais do impacto que estas celebracións teñen a nivel social e tamén nos outros sectores como son o turismo e a hostelería. Por todo iso, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Lousame presenta para a súa consideración a aceptación polo Pleno Municipal o seguinte acordo. O Pleno do Concello de Lousame insta ao Goberno galego para que se dirixa ao Goberno de España previo diálogo co sector citado en demanda dunha regulación fiscal que atenda ás súas peculiaridades e dunha revisión da legislación de espectáculos e das licencias de actividades correspondentes, hoxe fortemente restrictivas da actividade das orquestas e das festas populares. O motivo de querer recitar é que digo que isto presentouse el 29 de xullo, nunca nos pasou isto. Nós temos presentado mocións, pois a última do 17 de novembro, pois fala da transparencia. Temos presentada outra do 30 de outubro que fala de atender aos estudantes no Concello que teñen dificultades para acceder aos estudios superiores. Presentamos outra o 8 de setembro que fala dos refugiados e da crise migratoria. Temos presentado outra, o 3 de setembro, falando do IVA cultural. Quero dicir que todas estas mocións posteriores, eu penso que estaban, calquera delas, en mellor situación de discutir agora que a que usted nos meteu no pleno de hoxe, porque xa está fora de onda. Pero bueno, usted agora, se usted quere que votemos, eu retiro moción. A decisión é da votación. Sí, eu vou intervir con respecto a isto. Vamos a ver. Mocións, hai moitos grupos que se van metendo para non saturar de mocións un pleno, vale? E eu son a que decido que se van a meter, e moitas das que usted vai nomear, acaba de nomear, se van a meter. Por respecto do transporte, lle expliquei personalmente porque esa moción que é interesante non se metía. E máis, pensei que vostede se despistara, porque nós temos axudas ao transporte que acaban de ser ahora mesmo en comisión, foi un mes, en comisión de goberno adjudicadas, se fixeron as peticións e se dan a beca de transporte dentro da medida que este Concello pois pode facelo. Se presentan, hai unhas bases e se dan as axudas. Vostede aí me explicou que se refería a outra cousa e tamén lle respondí a razón que tiña, pero temos que aclararlo e habrá que ao mellor refacer esa digo eu, pero xa falaremos en comisión, vale? Con respecto ao transporte, porque eu creo que iso antes, eu creo que hai que modificar. Con respecto a esta en concreto, esta moción en concreto, eu creo que está en pleno vigor agora, porque a legislación sigue sen cambiar. E as festas, o sea, salvo que fose para que saíran as festas deste verán, que non iba a cambiarse a legislación no Estado para ser viable para as festas do verán pasado, eu creo que está en plena vigencia presentar esta moción. E máis, nós íamos a votar favorablemente, porque estamos de acordo con que vostedes pedí. Entón, se sigue querendo retirar, vale, pois entonces eu que propoño é a votación para retirar. Nós vamos a decir que non, porque vamos a asumir a función ao grupo. Votos a favor de retirar esta moción. Votos a favor de seguir con esta moción adiante. Primeira votou que sí. Sí. Creo que comparto o que di, creo que algo que temos unhas circunstancias distintas nesta comunidade, que todos cometemos, que están ben expostas, e que nos vamos a someter a votación porque íbamos a aprobar este acordo para trasladarlo a donde teña que legislar, como moi ben aquí se lee. Repito o acordo, que é o Pleno do Concello de Lousame,
insta ao Goberno galego para que se dirixa ao Goberno de España previo diálogo co sector citado en demanda dunha regulación fiscal que atenda as súas peculiaridades e dunha revisión da legislación de espectáculos e das licencias de actividades correspondentes, pois fortemente restrictivas da actividade das orquestas e das festas populares. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Hai un contra do Partido Socialista e dous abstencións. O Partido da Terra? Como se non estuvéramos aquí. Ou se non abstención, pode ser abstención. A ver, perdón un momento, Presidenta. Iván, entonces en contra, ¿no? Sí. Vale, un lío. Vea, Terra, Partido da Terra, abstención. Vale. Vale, cierto. Sí, Ben, agora mesmo hai un recoñecemento extrajudicial de crédito que vou a presentar por urxencia. Antes expoño e votas en urxencia e despois votamos. A ver, dentro da mancomunidade se nos pasou unha cota complementaria dos meses extraordinaria dos meses de novembro e decembro do 2014, que nese momento, como era algo extraordinario que sempre nos orçamentamos e sempre presentamos, como vai pasar este ano tamén, e sabe que todo con sobias o sabe, pois ascende a 13.322,40. Como ahora mesmo, visto xa como vamos avanzados en orzamento, temos partida para poder afrontar este gasto, queríamos facer, traelo, preparouno a secretaria interventora, traelo a este pleno. Entón, votamos a ausencia para que xa non conte máis os días e podamos, visto que hai liquidez nesta partida, poder aprobar, recoñecer, facer este lei para poder pagar. Votos a favor da ausencia. Votos en contra. Abstención. E agora votar os informes de fiscalización, por suposto, de intervención son que cumplen. E votos a favor de este REC. Antes, por suposto, escoitar as opinións do señor Caradela. Lle paso, eu sí que lle leo toda a información a vostedes, os informes. Debía de darnos unha copia. Sí, ahora mesmo, ya copio, pero... No, pero non interveno. Vale, vostedes? Ben, vostede formaba parte da nosa comunidade nese momento, o señor Caradela, que sabe que se aprobou esta liquidación se aprobou na Xunta da Comunidade e se trasladará aos concellos, igual que pasará agora nas xuntas vindeiras con respecto a gastos extraordinarios que temos que afrontar. Entonces, informarles tamén con respecto a eso, que en tanto os pagos, o Concello de Lousame ten deste ano pagado todo o mes de outubro, somos os que estamos máis ao día, entre outros, e outros que non pagaron de maio, e outros que deben outras anualidades, vale? E tamén hai concellos que están pagando puntualmente, según nos van xirando. Como agora había partida para facer frente a este pago, ao ir avanzando no orzamento e ver como quedan as partidas, vemos que podemos facer frente a isto e suxerironme dende contabilidade se podíamos traer xa para que non conten intereses por parte da empresa con respecto a esta cota extraordinaria. E o demais, vostede coñece en profundidade o mecanismo da Xunta porque participou nela, os informes de intervención e senón que apunte secretaria son favorables, todos que cumplen os principios que ten que cumplir, e reparo que naquele momento non había partida para a intervención que tamén das actividades. Votos a favor deste reconhecemento. Votos en contra. Abstencións. Antes de que arrompemos, bueno, tamén tenemos un intervención público que alguén paga as copias para sacar de cada uno. Ben, pasamos ao apartado de novos proyectos. Antes de nada,
Había preguntas do pleno anterior que me gustaría respostar. Con respecto ao expediente un expediente urbanístico que vos queréis informar en paralela, que pregunta por o recurso de reposición presentado por unha obra, non? Que todavía non se respostará. Temos informe, chegou o informe ao día seguinte, ou a semana seguinte do pleno anterior, chegou o informe dos servicios jurídicos da Diputación, porque había dúbidas en canto a algún aspecto desa sentencia, e emitimos a comunicación ao vecino xa, según ese informe dos servicios técnicos xurídicos da Diputación de Asistencia a Municipios. Si quere ver ese informe, logo se lle fará chegar. Ten a licencia, pero con uns condicionantes que terá que cumplir antes de tela. E o está consta no informe da Diputación, vale? E xa o coñece o vecino tamén. Con respecto a... aos baréns que hai en Serbia, eran os mesmos que lle decíamos que hai pequenos que se pediran os veciños fai anos, uns anos, antes do 2012, por suposto, porque non mandei facelos, ten que ser anterior ao 2012, porque por aquela pendiente que parece ser que collían velocidade dos vehículos, o que si notei que volvín, se había algúns novos que construíran, que si habería que colocarlle algo refractante para que se viran cando pasan. Comentei cos vecinos e eles din que non queren que os quitemos, sino que sí que os señalicemos máis e queremos, pero que non queren que os quitemos. Vale, iso hai que poñer a normativa, pois veremos, comentaremoslo, traeremoslo unha comisión informativa e veremos o que pode suponer se os hai que colocar e tal. Tamén podría facerse, unha vez comentado con eles. Logo facía outra pregunta. Onde está? Vamos a ver, con respecto a, me parece que era o decreto 508 que vostede preguntaba, que era de mantemento en un campo de fútbol, observando, mirando as facturas, a veces cando se fan un decreto, agrupan varios recibos de distintos gastos de distintos grupos de deportes e ponen o título de, concretamente do campo de fútbol, busquei cal era, de ese campo de fútbol, e a factura que é dese campo de fútbol é pois dun proveedor de ferretería, sin decir que, e é tensores, el señor Paradela, tensores, rollo de aramio e tensores e nada máis. Era para tensar os tensores que romperon da rede, compraron un rollo de aramio e, bueno, son 99,90 euros. No. Estamos falando do campo de fútbol que você le preguntou, que era campo de fútbol que ponía de Lousame, e usted preguntou a que se refería, e eu dicía que eran gastos de mantemento, porque se viñan aí referidos no campo na Sila, e era, cando se colocou a rede, que iba no proxecto do Bosque do Neno xunto cos árboles e co cercado, que está aí no importe, vale? Rede, peches, árboles, asardinamento, e despois, cando se instalou, que o instalaron operarios do Concello, con Álvaro e outra persoa, con un camión grúa que tivemos que para poderla tensar, foi cando os tensores que traían non valían e se colocaron uns máis resistentes, que así comentou o técnico do Concello de Urbanismo, que deberán de ser, despois de visitar outros campos de fútbol, para que quedara tensa a rede e cando o motivo de que se fala que se tense tanto a rede para que
reteña menos auga, pese menos, dado que estar máis aberta, retén menos, según eles, e eu creo que por física si é, retén menos auga e menos peso. E ese é o gasto que está aí, xunto con outras facturas que se ten, pode comprobar. Non había nenhuma outra pregunta máis con respecto ao pleno anterior. Agora, si... Traballadores todos do Concello están reconocendo as antigüedades? Os que son laborais fixos, sí. Logo hai un grupo de... os que eran interinos, que deben recordar, que estaban na elaboración, sabe que estaba coñece perfectamente vostede, sendo mes de marzo, febrero, que empezaron polo convenio. Agora temos unha reunión depois do precio da pensión. Hai dos traballadores encargados de reunirse para a elaboración que ultimen entre eles como presenten, e estou deseando que presenten antes de que teñamos a elaboración estemos pechando os orzamentos. E estamos nese punto. E o retenimento externo sería algo que hai que ir abordando, pero sempre desde a... O grave que unhas redondas son un concello que non ten convenio colectivo de traballadores. Sí, por eso estou con eso. O sea, desde o mes de febrero, marzo. Chegou uns anos. Eu digo que eu desde o mes de febrero, marzo. E a mí sí me chama a atención os gastos que temos no centro de día para a famosa empresa Combina, e máis que tamén está moito día o tema do catering, non? Que sigamos pagando unha empresa de catering que ven unha vez por semana. E, bueno, non sei, hai moitos usuarios que coman aí. Sí, casi todos. Casi todos. Un grupo importante. Agora mesmo para, bueno, lle fogo despois. Estamos, si que lle contestou, creo que se explica que lle contestou a esta en concreto. Con respecto ao de catering, se plantexou, se está plantexando, nos hai un suministrador de cerca que traería comida recién elaborada nos seus estabelecementos hosteleiros e que nos estamos mirando como facelo administrativamente para quitarlo de outro xeito que oferte, pero sempre vai haber competitividade que teña esas condicións e seguramente vai a elevar moi pouco, pero un pouquinho o precio. Se os usuarios o prefiren, que xa estamos falando con todos eles, se tomará esa decisión ou se continuará así. A calidade debía de cambiar. A calidade, non hai que levantar falsas alarmas, porque a calidade e as especificacións... Non son falsas alarmas, é que estamos vendo exemplos, tampouco que o vimos en colexios públicos. Por caso un exemplo, eu sí que o oí, pero por caso un exemplo, eso non se pode generalizar. Porque non se pode generalizar. Non estou generalizando, estou... Sabe que coñezo o tema do que está a falar, e hai moitísimos centros e entidades importantes desta comunidade, e desta provincia, que dende a Sampa levan facendo esa gestión con ese tipo de empresas fai moito tempo e exemplarmente. Que despois... Dos que levan directamente o... Non vamos a tener o diálogo, eu contesto isto. Eu sei que o levan directamente, pero non me refiro a eso. O servicio de catering, de momento, aquí, non deu ningún problema. Sempre, se se opta por a comida fresca, o sea, se quere ter elaboración diaria e tratar ao momento de ser cociñada, non de outro xeito, estamos tratando a traballadora social e a concelleira, querían falar cos titores ou os familiares, os usuarios, para ver que lles parecía e se estarían dispostos a un pequenino incremento e abrir a oferta a ese tipo de establecimientos que pudesen prestar ese servicio. Incremento no precio do usuario? Non dixen eso, dixen que a parte que corresponde á alimentación, o sea, a manutención, perdón, esa parte sería que podía verse, o mellor, non podo agora decir, porque sei que fixemos o cálculo xa, estamos con eso desde decembro do ano pasado, que viñeron aquí varias ofertas distintas, que podería, claro, lle comentamos cal é o coste que temos agora mesmo, se podían achegalo hasta aí.
se quedarían igual 50 céntimos por riba, un euro por riba de este precio, pero creo que a maioría dos usuarios están dispostos a asumir. De feito, veo esa persoa, pois veo a petición de algún usuario. Vamos a ver, no decreto siguiente, no 708, aparece aquí un pago de 1.200 euros de publicidade. Temos unha radio aquí no Concello, publicidade Radio Popular. No? A ver, díxeme aí, por favor. Así pongo o decreto. Queréis ver, por favor? A factura? 608, decreto. Eu supoño que isto, si, isto foi unha grabación de un programa de radio na Casa da Cultura aberto ao público sobre varios temas. Onde participou xente de Usame, na que participou tamén xente de outras institucións. Sempre culturais, organización Promoción do Concello. Vale, se vostede non entende así que... No, aquí, no decreto. Vale, perfecto, pois xa está. No decreto. Foi a grabación dun programa de radio na Casa da Cultura aberto ao público. Non invento nada. Vamos a ver. Fai pouco saliu na prensa referente ao RD Riel Monsenaya. Ahora cambiamos de nombre, poñemos Riel da Estrela, pode ser? Sí, por favor. Sí. Hai unha aportación aquí por parte do Concello. Eu gostaríamos saber desde cando se está facendo esta aportación a esta entidade. Vamos a ver, a aportación a esta entidade fai por parte de todos os concellos que forman membro e foi maior que esta cantidade e se acordou, cando se retiraron as fundacións comarcais, despois foi a desaparición e permaneceu como RD e que formaban incluso máis colectivos. Fai anos que esta aportación é a aportación mínima en proporción cos habitantes de cada concello e están o Concello de Muros, o Concello de Noia, o Concello de Son, o Concello de Lousame, que me queda? E o Concello de Outes. Vale? Todos fixeron a súa aportación, falta un por facer. Tenemos que falar breve, porque xa tivemos que facer o pago. Vale, E aparte, iso é con unha subvención. Con unha subvención da Consellería de Turismo, da Secretaría de Turismo. Que a presidenta en ese momento, que se va a persona que lle está falando, xestionou, desde o inicio, de mamá, reunimos, intentando, que temos que ir xuntos tamén neso, todos, porque somos para promocionarnos turísticamente, non vale como un concello, senón que temos que ir, e creo que nos interesaría a todos, a algúns máis que a Lousame, ir conjuntamente, porque o que hoxe fai a persona cando visita, que chega a Santiago, e o que intenta é, se ten un programa para visitar, que lle ofrezca o que se chama paquetes turísticos. E nós, como Ría de Muros Noia, pois non estamos en ningún sitio e queremos empezar a estar. Falamos co sector turístico, aquí reunións de todo o sector turístico das todas as comarcas, aquí no verán pasado, vamos ter moito problema nesto, e todos apoian eso. E como Ría de Estrela vamos conocer máis. E agora lle digo a vostede, mire, eu, a que lle fala, por suposto non é non, deixeme que diga, non é especialista en marketing, nin pretende ser. Para eso, o que se fixo foi contratar con a empresa. Você estaba de outro día a presentación? Non, estaba en a Casa da Cultura, aberto ao público, e aí a todos os que estaban lle pareceu ben. Por que da Estrela? Eu o que vou facer, se queren, é que vou facer esa presentación que lle falan aquí e lle expliquen para que a coñezan. Gustaríame que algúns eventos que se fan desde o Concello, que nos invitáramos concelleiros, e se podemos vir, a partir de agora, a para todos. por menos estar informados. Non, pola prensa, nos enteramos pola prensa. Non, e aquí se dou información de moitas cousas, pero é igual. É igual. Eu o que fago é que fago unha presentación para os tres grupos e vostedes se consideran. Antes de acabar o ano. Vamos a ver, a min pareceme un brindis ao sol todo isto pola seguinte razón, porque estamos gastando cartos nunha actividade e estamos presumindo de unhas instalacións que logo están todo verán pechadas, salvo para hacer puntualmente certo grupo que poida vir, cando podíamos estar en concordancia con outras actividades, museos e demais historias que hai, tanto en Muros, como en Outes, como en Noia, como no Son, e
facer un percorrido. Eu sí que noto... Entonces, usted non note nada, eu estou comentando o que hai, porque incluso alguna persona que está dirixindo algún deses museos me comentaba de que parece mentira que en pleno verán, que cando máis xente acude á zona, que non se pode ir a San Fin, se pode entrar a ver as instalacións. Eso mo dixo un señor que está ao frente dun dos museos que máis xente está na Bisbarra. Estábamos falando de ARD, de que se fixera, por favor, vou contestar para clarificar, que era un brindis ao sol. Eu quero que me lean ese decreto que acaba de mencionar, cal é a aportación do Concello de Lousame a ese proxecto de... 1027,80. Vale, o Concello de Lousame aporta das súas arcas, sin ser do que se conseguiu dentro da asociación de outras administracións, 1.000 e algo de euros para a promoción turística da comarca na que se encontra Clavago, na que cree que é importantísimo dar a coñecer. A parte desa marca, desa web, de poñela en Facebook e en outros medios, se fixo tamén un stand que se vai a levar aos centros comerciais de máxima afluencia, un día de máxima afluencia para presentarlo ali como comarca. Se presentará un vídeo, habrá unha persoa que está ali explicando, coñecedora da comarca, e que está ali explicando todo isto. Aparte, este proxecto inclúe non solamente eso, sino que as persoas que o fixeron van a estar durante un ano inteiro percorrendo todos os concellos que forman parte deste proxecto para que eles vayan dándoles información a que eles queiran para introducila aí. Nesta zona eu vexo vinos no Son, vinos en Noia, vinos en outros no que non fun, e estiveron aquí a semana pasada e van a estar en contacto continuo con nós. E todo o mundo está ilusionado con que isto empece aí, pero isto é o primeiro pequeno paso para todo o que hai que facer a nivel turístico nesta zona, e todos o sabemos. Con respecto a que alude a Lousame e que di que temos establecementos que están pechados, que non están abertos, dende as nosas características, dende a nosa capacidade de persoal económica, creo que temos na Casa da Cultura e en outros sitios actividades continuamente, que temos exposicións de pintura. Ahora mesmo está de Vizoso, de cartelería, que vostede coñecerá, que vai a vir para Neira Vilas, estaba estes días un pouco mariño, un relicor dun país, e que iba a vir con Vizoso para facer unha actividade para os alumnos de colexio, que abrimos sempre a todos aqueles que queren ter aí a súa exposición. Invito que veña para que se saiba as actividades que hai, e con respecto ao que vostede decía, o próximo comisión, no próximo pleno, vou a traer a relación de visitantes que houve este verán á mina de San Fins. Claro que non temos, como moitos museos que visitei, outro día estuve en un concello que gusta bastante da zona, sobre todo a nivel literario, porque facemos rutas por ali, e que hai museos que abren nun horario moi determinado, que hai que avisar ao concello. Nos chaman, a xente chama aquí, se fan grupos, viñeron do concello de Pontevedra, unha excursión de xente dese concello a visitar as minas de San Fins. Eu recibín ali e quedou con eles a nosa guía e a guía que os acompañaba a ele. Veu xente de Vigo, veu xente de moitos sitios que se agrupan, porque se lles facilita un grupo de 6, vale, pois que día queren vir, ese día, se chama outra xente, se agrupan o mesmo día ou en outros. Vai a nosa guía, que creo que é magnífica, os acompaña, a nosa explicación, e todavía seguiremos traballando nese museo. Se fixo unha actuación, agora, a mí creo que non grandiosa económicamente, pero si significativa a hora de organizar os contidos do museo, e se seguirá apostando pouquinho a pouco na medida do posible porque seguir avanzando nel e dotando de contido. Alguna cousa máis, porque senón non roubo se preguntas, facemos un debate e vou evitar na medida do posible. Sí, porque número 5. No seguinte, no 676, seguimos con promoción turística. Moi ben. E gastamos tamén outros 500 e pico de euros en, pues non sei, me parece que na bodega de Galicia en factura deses tamén. Si, na bodega de Galicia. Iso é o que se vai comarcar, non? É a folla que sai todos os anos e todos os concellos desta Bisbarra. Que estás posta aí no 798 hai outra partida de 544,50 tamén da bodega de Galicia do 30 de setiembre. Unha de xullo. Na festa de San Martín, eso, non? A promoción.
promoción das festas do noso concello. Siga. Si ten que lo sepan, pois votamos. Seguimos. Outro decreto, Sin el lado de eso. No, digo yo, claro de que Vale, Seis. que está poniendo a miña boca. 6. Vamos a ver. Respecto aos decretos, nada máis. Eu quería ahora facer unhas preguntas. Sí. Vamos a ver. O tellado do centro de saúde, vostede sabe en que condicións está? Refires o movimento das tellas, verdad? Sí, claro. Sí. É que como de momento temos suerte que non chove, pero iso pode ser un... Choveu, sí, pero non choveu. E iso, quen se ten que encargar do Concello ou se... Vamos a ver, pequenas cousas de mantemento, este tema xa veu máis veces, vostede sabe perfectamente a resposta, vale? No noso centro de saúde, o que é a luz, o teléfono e todos os gastos non corren a cargo deste Concello. Despois, os pequenos gastos de mantemento menor, os estamos asumindo, mentre non é isto asumido pola Consellería. Vale, no tellado non mete auga. O tellado que ten as tellas movidas, si un día temos aí medios con os nosos operarios, si pode ser, as colocarán, e se non miraremos de que yo reparen facendo a xestión noutras administracións para que fagan unha reparación de outro xeito. Neso estamos. Outra pregunta? Sí. O arreglo que se fixo na carretera esa por Sí. corresponde a unha partida do plan de conservación do 15 da Diputación, pode ser? Sí, señor. Aprobada no mes de marzo. 70.000. Non, iso é moito máis que esa actuación. Vostede, aparte, o plan de conservación do 15. No plan de conservación onde mirou esa, se vostede entra, verá todo o que entra nese plan. Porque veñen varias estradas da Diputación Provincial do noso Concello, varias actuacións. Entre elas, esa. Necesaria e urgente. Pois esa, é que estou preguntando, esa, en concreto, ben señalizada, 70.700. E non é da aldea grande ao Cor, como aquí. Non. Vale. Entón, eu que quería, se me podía aclarar, esa actuación corresponde con este... Está dentro desa parte, logo habrá que preguntaría a Diputación se a cortou ou se non. Está dentro desto. A ver, estou contestando. Eso estaba nesa parte. Cando se aprobou en marzo, a actuación era dende... Vostede está lendo moi ben. Era dende aí, en Couto, Aldea Grande, non? E era que a parte que se fixo durante estes 2 últimos anos, creo que foi no 14, que foi ensanche e pavimentación en triple riego desa zona, de a entrada de Berrimes ata Aldea Grande, pois, e que quedou a rotonda, porque, bueno, se ampliara o máximo posible, pero quedara, pois, un desnivel importante que perxudicaba a incorporación á vía que ven de Berrimes, se subsanou eso, se botou aglomerado, se construíron as rotondas que era perigoso como estaba, e nos gustaría que en vindeiras actuacións se chegase hasta a Aldea Grande, e así o reclamarei, a parte de outra actuación en Aldea Grande que estaba comprometida, e que vou a seguir insistindo para que se faga efectiva, e tamén, pois, se pudera ser en colaboración co Concello de Noia, afrontar a parte que compartimos os dos concellos que vai dende Berrimes ata Couto, porque aí compartimos unha parte nós e unha parte Noia. Sería interesante que entre os dous presentásemos ese proxecto e yo farei chegar a representantes municipais no principio deste ano. Algo máis? Sí. Vamos a ver, o 3 de setembro emitin por registro un escrito falando dun problema de vecina de Béxeres, do interior, e, bueno, non se me deu resposta a él. Eu quería, se usted me podía decir como estaba o tema ese, se esa xente se lle vai dar solución para poder acceder á finca ou non. Llegou no próximo pleno, toma nota. Está por registro o 3 de setembro. Vale, perfecto, sí que xa lo recordo. E do mismo xeito en Vilacova me parece que tamén xa veo un pleno a mesma pregunta. Sí, e xa estive en Cabeciña. E se vai abrir antes de fin de ano. Van a ir a ver a obra comparada e de paso van a abrir esa pista. Pois antes non me comentaron nada. Non, pero porque foi máis ou menos en xullo cando nos estivemos ali falando con esa persoa e con outras. Bueno, xa verá vos explicamos xa. Non lle adianto nada.
caso dos mariñeiros. Tamén pareceme penoso que se utilicen temas como estes de tanta importancia, tamén as outras mocións que se trouxeron hoxe, con un fin tan perverso como é excluir a capacidade de que os outros grupos políticos podamos apresentar as nosas mocións. De feito, chama moitísima atención de que as tres mocións do PP se presentaran precisamente no día que saliu a orden, mentres hai mocións, no noso caso, do noso grupo, desde o mes de xullo, en concreto 7 mocións que se levan presentado desde o mes de xullo, e que, que a pesar de que solicitamos o día 16 de novembro e outra vez o día 23 de novembro, non se traen a pleno. Eu quero saber por que non se traen a pleno as mocións, por lo menos do noso grupo, pero parece ser que os outros están nunha situación similar. Esa é a súa pregunta, aparte da exposición. A súa pregunta é por que non se traen a pleno. Dixeno antes, hai moitas mocións, logo hai mocións como estas que son puntuais, que é un tema urxente. Hai moitísimas do Grupo Popular que eu ni siquiera tampouco meto, porque senón, creo que tampouco son de ámbito estrictamente municipal, salvo que sea un apoio a sectores como pudo ser o sector lácteo, como o sector becerro, como é o mariñeiros de Noruega, cando algunhas que mencionou do Partido Socialista, pois tamén a señora Metezo, e ahora temos que decidir con grupo pleno. Con respecto ás presentadas por vostede, hai algunha que eu chamarei para falar de unha delas, e logo hai outras que trascenden o ámbito municipal, e hai outras que comentarei con vostede cando vostede queira, que creo que temos que facer charlas informativas, porque hai temas específicos, como os transxénicos, que creo que antes de decidir nada aquí os concelleiros, tenemos que facer unha charla divulgativa que eu podo coñecer, pero os máis non, ou non coñecer en profundidade, para informar de que unha cousa e outra. Vale? Entón, eu quero facer esa proposta, pero non é agora o momento. Agora que xa hai concelleiro que estamos, que hai representante, e estamos de aquí, se quer, un día, nos reunimos, falamos e propoñemos. Segunda pregunta, con respecto a... Pódeme dicir de que unha cousa e a outra, vale? Entón, eu quero facer esa proposta, pero non é agora o momento. Agora que xa hai concelleiro, que estamos, que hai representante, e estamos de aquí, se quer, un día, nos reunimos, falamos e propoñemos. Segunda pregunta, con respecto a... Pódeme dicir en que sitio do ROF ou da Lei de Bases indique para que un grupo municipal poida presentar unha moción nun pleno sexa necesario antes negociar esa moción con a alcaldesa ou que sexa necesario facer charlas informativas para os conselleiros antes? Vostede nunca vai a conseguir que eu digo que non quero, o que non quero decir. Entón, Eu digo que esa moción tal cual está de transxénicos trascende, non é que trascenda, se pode traer vía municipal, pero ao mellor hai que mirar para poder decidirla. Eu creo que non son eu que decido que mocións metro, e como digo, as que sean de máis urxencia para a promoción. Hai algunhas que presentouse o Grupo Socialista que van a ser medidas, hai unha que está presentada que me parece que é interesante, que vamos a meter, non, porque vamos a ir metendo dúas, unha ou ninguna nós, e dúas súas, según hai algún pleno que non houve ninguna. Recordamos que no mes de maio houve aquí eleccións, que o 13 de xuño tomamos posesión, verdad? Que foi o pleno que se tomou posesión, que despois houve pleno en xullo. Agosto non foi un mes hábil, no setembro eu recibe unha moción a do sector lácteo únicamente, porque era un tema puntual e urxente para a poboación galega. Urxente. Non vou establecer un diálogo, e digo que unha vez, temos un pleno agora, vamos a ter posiblemente un ou dous en decembro. Temos que ter un e diálogo para presentar os proxectos do POS e do PAS. Obras e servicios, e plan de... plan novo que agora, institución igual que tiña outro nombre antes que era PEN, e ahora chamase PAS, temos características determinadas de carácter de... bueno, que será e vai haber outro, que vamos a intentar, na medida posible, porque sabe vostede que estamos todavía, ou saben vostedes, que non temos... A nosa secretaria está de baixa médica e temos unha persoa acumulada que non é o mesmo que ter un secretario todas as horas, vale? Está facendo un esforzo grande, eu agradezo aquí públicamente a Paula, pero nos limita en algunhas cousas, e non é culpa dela, senón que o tempo non é total. Vamos a intentar ter os orzamentos tamén neste ano. Estamos facendo todo o esforzo posible. Vai haber eses dous, se aí nos dá tempo meter a moción, metemos unha moción, pero son plenos extraordinarios, non? Pero meter unha en cada un deles. E miraremos calderas, unha dun grupo e outra de outro grupo, pero sempre como decisión da alcaldía, porque podo equivocarme, pero é unha decisión miña. Ahora, nunca vou a decir, porque non quero decir, nin eu teño na miña mente decir, porque non pode a mí interpretarme o que eu penso, non. Eu o que penso sei non eu. E eu non quero que ninguén discuta comigo ninguna moción para presentar. A presenta, eu a leo, e xa está. Eu dixi que en algún tema en concreto
me parecía que sería eso, nunha comisión informativa que tamén dirá vostede, ata que agora non pude vir porque non estaba en auto de posesión, e outro día se celebrou a comisión, a xunta de portavoces antes de que vostede tomara posesión, pero no próximo pleno estará, e aí falaremos deso, e a ver que lle parece, me dá a súa opinión, non é vinculante. Eu fago por referencia, porque podía decir, mira, este tema aquí non, e non traela. Estou dicindo e dando oportunidade que vayamos a debatir eso, pero antes facer unha consideración que vostede pode non ter en conta, pero que eu, por cortesía, quero facer. Segunda pregunta, por favor. Con ese asunto, e tamén casi que xa enlazo co seguinte, vostede non pode non traer unha moción ao pleno, e senón resolverás ese asunto no outro lado. Outro asunto que tamén está fallando é na cuestión das solicitudes de información. A lei é bastante clara, creo que non está por encima da lei no que di respeito ás solicitudes de información. Eu entendo que hai algunhas solicitudes que non lle gustan, e hai algunhas solicitudes que lle parece que non son apropiadas, entón o que lle corresponde facer é no plazo dos 5 días denegar esa solicitude. O que non pode ser é que desde o mes de xullo levemos apresentadas tamén diversas solicitudes. Eu non vou entrar hoxe a esa materia porque non se trata diso, pero ten que entender que existe un prazo legal no que esas solicitudes se poden ou conceder, que son os 5 días, ou denegar de forma razonada. O día 23 de novembro metí un escrito no que se enumeraban algunhas das solicitudes nas que insistimos que queremos ter acceso a esa información. Se no prazo dos 5 días non hai unha denegación ou non nos dá acceso, tamén haberá que tomar medidas. Entón a miña pregunta é se pensa neses 5 días ou ben darnos acceso as informacións que pedimos ou ben facer unha denegación razonada. Mire, en algúns dos casos, na que eu lle dou a razón, e lle vou explicar tamén, e se non un día vemos vostede aquí, fala co persoal e lle pregunto. Estamos en Lousame, por a moita honra, e gusto de estar aquí, pero estamos en Lousame, un concello pequeno, cun esforzo administrativo grande por parte dos seus traballadores, e coas peticións que vostede fai, ten razón nunha cousa, é que neses 5 días que te vou contestar algunhas cousas argumentando por que porque non se podía. Neso ten razón, e procuraremos ahora facelo puntualmente. Ahora, con respecto a outro, salvo que saturemos, esclavicemos a xente para que se dedique solamente a buscar documentación para o seu grupo, e algunha de anos, como, que non recordo agora, pero que vostede non forma parte deste grupo, que non son necesarias para a acción de goberno, porque ni siquiera... e outras que son públicas, por exemplo, que formaba a comisión informativa dentro do ano, non me acordo a que ano se refería. Son esas que se refire os fritos do día 23. Pero son esas preguntas tamén están, porque eu leínas. Entón, eu que me recomendaría a min mesma, se eu fose grupo, facer aquelas que son esenciais para non saturar, porque o que se fai é que, de verdade, que se satura. Eu lle paso a veces aos departamentos competentes para dar esa información e se saturan con todo o que se despide. Paralizaría a función normal deste concepto. Ben, moitas destas, de feito, poderíanse, se vostede dá autorización aos funcionarios competentes, simplemente teria que ver as resolucións deses períodos e eu mesmo podería encontrar os documentos dos que se trata. Entón, non hai que facelo desa maneira. Como, perdón? Non preciso que moitas das cousas que se piden se me poñan en bandexa. Por exemplo, unha das preguntas, unha das solicitudes que eu facía, e agora presento como pregunto, era sobre o que se estaba gastando en asistencias de conselleiros aos distintos órgãos de goberno. A través da resolución se pode facer a conta de xaneiro a setembro dunha cantidade de 14.654 euros. A cuestión é que na solicitude de información que facemos nos, gustaríamos que esa cantidade estea discriminada por cada un dos conselleiros e cada un dos órgãos, para non se entender en que se está dedicando ese diñeiro, que está cobrando o que. Entón é unha cousa que tamén non ten tanta complexidade. Entón, tal vez nos poida traer esa información a outro pleno, ou por escrito, ou como mellor entendan. Podo pasar a outra cuestión. En relación ás resolucións, vamos a ver. Un primeiro asunto é unha resolución de obra, a 782 de 2015, dunha obra menor que se lle concedeu á empresa Tungsten Sanfins para realizar unha serie de sondeos nunha pista de titularidade pública. No seu día viñamos falar co arquitecto municipal e insistimos na cuestión, bueno, isto obviamente trasladado por veciños que un día, por sorpresa, non puideron seguir tendo acceso ás súas leiras, ás súas propiedades a través desa vía municipal. Non vou entrar nos detalles, falamos co arquitecto, explicouse que o tipo de comunicación previa
non era o procedimento adecuado para unha obra dese tipo, é precisa Perdón, repita eso. comunicación previa, non é o procedimento adecuado para unha obra dese tipo, uns sondeos mineiros feitos nunha vía de titularidade municipal. Iso obviamente precisaría unha licencia urbanística, non existe proxecto, e obviamente un ben municipal teria que ir a exposición pública. Outra cuestión que se ve nesa resolución é que o orçamento desa obra é de 3.171 euros. Iso obviamente é unha tomadura de pelo, porque é que ter o preso, o gasto que esa empresa ten cada día facendo esa obra. Entón o feito de que o imposto municipal fora de 63 euros é irrisorio, cando obviamente é unha obra que ten unhas dimensións moito maiores. Entón eu quería entender como é que se tramitou desta forma, gustaríame entender como é que unha vía de titularidade pública municipal pode ser portada desa maneira durante semanas, sen explicar nada aos veciños. Ben, mire, vostede creo que, non sei se lle remitiron información. Veu aquí a preguntar como é a comunicación previa, vostede xa sabe, que é a son menores, ou se dedica aos servicios urbanísticos, cando o técnico lle di que é unha obra menor, eles traen a fotografía, solicitan obra, e en 15 días, se non se lle resposta, eles comenzamos. Decir tamén que temos un informe, porque aquí vostedes trasladaron esta denuncia a outros organismos, entonces hubo unha inspección que nos chegou estes días a acta da Policía Autonómica, na que di, e lle quería transcribir, se non me vais agora, compañero, porque non a tive en alcaldía, a leo aquí, e se non lle traslado e a leo no próximo pleno, lle traslado a vostede por escrito. Porque agora tamén, como tamén vostedes denunciaron a APLU, que é a Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, donde nós estamos acollidos voluntariamente, pois tamén lle repetimos toda esa documentación. A pista, ou eu que xa informei, a pista é unha pista que está en Selva Redonda, unha delas, porque había 3 actuacións, que por certo non a topaban, cando vinieron, tiveron que andar preguntando por aí os veciños, porque xa estaba reparada, cando veo a Policía Autonómica, eles non avisan cando veñen, como ten que ser, e estaba reparada. Fan constar na súa acta, que chegou aquí ao Concello, como o señor, eu me pasou o Servicio de Urbanismo, e máis do registro, que falaron con veciños que estaban avisados. Hai un que está fora, que eu lle preguntei á familia, e dixen, vamos a ver, non avisaron a esta persoa que ten unha propiedade aí? E dixen, sí, avisei eu, porque contactaron comigo. Hubo xente que veu que firmara un escrito, e que veu aquí a preguntar ao técnico que firmara. E digo, hombre, eso tengo que saber antes de firmar. Nos non pasamos este escrito, que entregaron os escritos, e este escrito ten validez. Teño que preguntar ás persoas que lle pasan a firma. E o que teño é que nese escrito pon como encontraron a vía despois na súa visita, como que a consulta que fixeron os veciños de se estaban consultados ou non consultados, din que os veciños lle dixeron que sí, e nos está na acta, a nos nos requeriron a licencia e nos que enviamos e todo o reportaxe fotográfico que temos desa actuación. Creo que tamén despois os acompañaron, que deben topar presencia, a visitar outros puntos, e comentar aquí para que todo o mundo que está saiba que esa pista é unha pista de concentración parcelaria, que accede a fincas dos veciños, e que eu consultando, non a todos, pero a moitos deles, dicíanme que tiñan incluso acceso por outra parte. Pois como que me trasladaron. Tampouco sei se falei con todos eles, porque chamei a varios, e me convencido de que esta persoa que vive aquí, este vive fora en Bilbao, este de aquí, a mí é que me trasladaron. Ora, como o que eu diga lle vai a dar igual, como é normal, eu somente lle quero dar traslado, e se lle vou a dar por escrito, se quere, do informe que temos da Policía Autonómica. E cando abro emito o seu, pois tamén, sen ningún tipo de problema. E eu supoño que o técnico de urbanismo, cando o visita calquer veciño, e lle di esa licencia de obra menor, temos o técnico de urbanismo para eso, para que se estudie o plan xeral, para que se estudie a normativa urbanística, para que se estudie a revisor, e supoñamos que así sexa. Se non estamos aviados todos, principalmente, pois que lle toca a responsabilidade de gobernar. Ben, realmente xa se mencionou, entón non vou insistir moito neso, pero en varias resolucións, 68, 76, 98, 502, eu tamén verifico que hai un gasto excesivo en propaganda, e aquí obviamente
eu contei nos últimos meses de 4.483 euros, retirando aquelas insertos de publicidade que é para concursos e demais que obviamente teñen justificación. Non tanto, hai outros que non teñen ninguna justificación, por exemplo, xa sei que non están nas resolucións desta vez, é a 502, unha factura de 1.391,50 euros con 50 céntimos a La Voz de Galicia, precisamente feita o 31/5 en pleno período electoral. En fin, non é unha pregunta, é unha observación. Eu rogo que lle vou facer asociado a este mesmo gasto, vendo a tradición esta do Saúda de Nadal, eu creo que, ademais isto vou digo sinceramente, creo que teria moitísimo máis éxito e creo que teria moitísimas máis público, máis audiencia se decidira gravar ese saúdo aquí no Consello, tamén un servicio que grava estes plenos, un preço moito menor, aforrámonos 1.400 euros de diñeiro dos veciños e posto no Facebook, aseguro que vai ter moitísimas máis visualizacións que en Telesalnés. Entón é un rogo que lle traslada nese sentido. Unha pregunta tamén. Na resolución 557 faise referencia ao proxecto da mina de San Fins para crear, bueno, sabe, un proxecto de recurso turístico e demais. É un proxecto que tivo un custo de 72.116 euros, realizado pola empresa Occidente Diseño e Comunicación, con sede en Ferrol, que ten como administradora a Farruca Maristani Manso, do Partido Popular de Ferrol. Sí, sabes vostede máis que a mí. É tamén unha empresa que normalmente ten contratos na Diputación e con outras administracións do Partido Popular. E eu realmente gustaría, a miña pregunta, quero entender cal é a natureza deste proxecto, desta intervención, e que sentido ten nun proxecto de museo que xa está feita e invertir 72.000 euros, máis de 72.000 euros. Pois digo, mire, eu digo. Se ofertou a 3 empresas. Non estuvo presente a que lle fala ni siquiera na apertura de ninguna desas plicas. E en que consiste? O museo, pois igual, todavía non tiña contacto con o mundo de Lousame a ese nivel, pero fai moitísimo, non digo por visitar, tanto a ruína anterior. Estamos aquí todos. E que personal, incluso do equipo de goberno, quitando do escombro pezas que eran válidas para restaurar, con xente que estaba traballando en plans da Diputación e axudándolle, lixando as pezas e aconsellándonos por xente de patrimonio que tratamento que teníamos que dar para esas pezas que están ali, que estén agora, vale? E facer actuacións concatenadas, logo outro, pouco a pouco. Hubo unha visita este ano dun poboado mineiro, pero non aquí, sino no Reino Unido, que, claro, visita e nos fala da inversión que no seu pobo fixeron e o que valora a poboación o que se fixo aí. Claro, a inversión que se fixo naquele poboado e na que se fixo neste nada ten que ver. Por eso os nosos resultados serán máis pouco a pouco. E se non se deixara desfacer o que había feito, se non desaparecera a Casa de Resencia, se non desaparecera a Casa Azul, se non desaparecera tal... Dígame, por favor. Eu preguntei en que consiste ese 72.000 euros. Non necesita contar máis historia de Lousame. Perdón, eu, o que sí, me vai a permitir, é que igual que eu teño que oír e agradablemente, con toda a educación, que vostede agradeza, se solidarice, deixarame que eu poda expoñer que parte dun traballo do que me sinto como lousaniana especialmente orgullosa, ainda que vostede non. E cando me fai así, hai un linguaxe que é xestual e hai un linguaxe que é verbal. A linguaxe verbal é non verbal, pero eu tamén interpreto non verbal. Entón, eu lle pido, por favor, que o mesmo respeto que eu lle tiven a vostede. Non lle pido máis, pero solamente ese. Moitas gracias. Vale? Entón, eu decir eso. E agora era ido a facer un pouco de brevísima historia do traballo realizado para chegar ao agora e que ainda hai que seguir a facer. Vale? Entón, aí se reconstrueu un pozo. Porque non ten significado a xente, cando chega, eu mesma, se non son experta en minería e non me explican, ves ali unha construcción en pedra, pero que está sin rematar, e que se puxo, hai un vagón, se reconstrueu o castillete, se reorganizou todo onde está a sala de compresores, todo o que había, a ver, eu o que fixe foi o seguinte, para que vostede, para sentir esa sensación, eu sabía que era o proxecto e o que fixen foi visitalo antes de empezar e visitalo unha vez rematado.
E comigo acompañaronme as responsables do programa europeo. Fixeron o mesmo camiño. Foron ao inicio, claro que tuve xente que seguiu a obra, pero eu quise ir cando estaba rematado. E a sorpresa foi grata. E elas, as responsables dos programas europeos nos felicitaron. E por qué? Pois para iso hai que saber como estaba antes. E simplemente poñerle cartel a cada peza, cal era o seu funcionamento. E ainda hai que facer máis, porque sería bo ter un vídeo, solamente un modesto, no que se vira o funcionamento de alguna das pezas, para que fosen significativas para aquelas que as visitaran alleos ao mundo mineiro. Entre elas, a que lle fala. Esa é unha das actuacións que se fixo. A cartelería, se a ve vostede toda, se aumentou e todavía queda pendente, porque cando vostede pasea e fai o percorrido mineiro e ve unha tubería de ferro e non sabe de que é, porque moita xente non sabe, hai que explicar de que é o conductor do aire cando se traballaba con aire comprimido dentro da mina e de onde procede. Eso hai que señalizalo. Incluso hai no monte algúns sectores que hai que seguir facendo, e a actuación que se fixo agora é a reorganización, a cartelería nova, exterior e interior, aquel tótem se chama, creo, que hai, porque se chegaba ao poboado mineiro e a xente nos decía que cando chegas en realidad non sabes, non hai nada que nos diga onde chegamos. Pois se vai completando, porque os mismos que nos visitan a veces, casi sempre, nos dan leccións dos erros que hai. Ahora mesmo teño no correo electrónico, pois hai felicitacións, hai erros que hai, cousas que creen que se deben corregir. A maqueta, como quedou agora situada e colocada, eu creo que vai ao posto de ver agora, que faga unha visita de novo, que o vexa, e se quere, eu, encantada, vamos xuntos todos que formamos o equipo a corporación. Sin cobrar. Como, perdón? Vamos a ver. O público, ao final, si igual os señores están... Eu non precisaba saber todo iso, o que quero saber é simplemente esta factura de 72.000 euros, a que obras, a que actuación... Eu estou dicindo, reconstrucción do Castillete, tótem de entrada, Pero esas obras estaban feitas xa, no, señor. Cando se pagou? No, señor. Non estaban feitas, se pagou vostede, agora non o recordo, simplemente aí no expediente mirado. Vale, bueno. Eso se pagou cando se rematou, porque veñen a certificarse de e se paga, porque hai que pagar para justificar e para poder obter fondos europeos e teñen que ser pagados unha vez que se certifica a obra. Vale, entendí. Despois tiñamos unha serie de rogos que se meteran por escrito, algúns en xullo e agosto, que, bueno, non sei se o normal é cando se presentan rogos ou preguntas por escrito, se se deben levar a pleno, se tamén se responden por escrito. En fin, un deles era sobre a recolla de vertidos de residuos electrónicos. Non sei se se tomou alguma medida en relación a iso. Se quere, son tres nada máis, se quere mencionarlos. Sí, eu quero. Outro era un rogo no que se pedía que xa que este Consello afortunadamente ten un uso bastante bon das redes sociais, de que tamén se coloquen as convocatorias dos plenos, por lo menos do Facebook, para que os veciños saiban e cando hai un pleno, xa que é público, deberíamos incentivalos a vir, non? Entón, é un rogo de 25 de xuño que tamén me gustaría reiterar aquí, non? Eses eran os dous rogos. Vale, mire, con respecto ao RAE, brevemente, porque quero tamén participe o señor Turno sobre esas preguntas. Decirle que estamos sí traballando neso dende a mancomunidade. Onte mesmo o Xunta e se trouxe o tema. A ver, había un convenio firmado entre a Xunta, a secretaria, como tamén non é da comunidade, pode apuntar en este momento que considera oportuno o correxir. Agora, a empresa que está levando a planta, se está levando a planta, que é FPC, pois nos plantexaba, collemos un novo SIX, pero nós temos que preguntar a Xunta se o podemos facer ou que trámite hai que facer. Se chamou a Consellería, se consultou por parte da secretaria e dixeron que antes había que desadherirse para adherirse a un novo, non? E estamos nese, nos queremos tamén apurar. Estamos nese momento e logo temos dúbidas de dentro da nosa comunidade, dúbidas non, temos que decidir no próximo, en decembro vamos a ter tamén outra vez unha Xunta, como facelo, si modificar o contrato e que sea a propia CPC a que xestione eses residuos durante a vixencia do contrato, ou, que queremos que nos imos inclinar que aí, pero hai que decidirlo, de facelo en aberto e que se presente a eso calquera empresa, e a CPC tamén, por suposto, que quera, porque tamén é unha persoa, se é aberto, pode presentarse todo o mundo, se non hai nada que lo impida legalmente, para poder facer ese... En ese caso poderían recollerlo eles.
se se Sí, pide... e aparte sería, esa recollida é unha recollida, hai que identificarse, dar o DNI, a persoa que aporta... Neste caso é un vertido ilegal, que son... Vale, entón ustedes se están referindo a aqueles que depositan na rúa. Sí, non na rúa ou en descampados, como é este caso. Ese é outro problema, é que agora o que é a xestión dos aparatos eléctricos ten unha nova normativa e iso é que ten que ir casi é un porta a porta, no que a xente chama, ten que dar os seus datos e entregar ese electrodoméstico. Claro, o rogo que agora, as que están recollidas estamos vendo como, que de feito xa estamos recollendo algúns, enviándoos pois algún xestor, pero temos o que é sin cubrir o procedimento tal como ten que quedar finalmente, porque estamos dentro da nosa comunidade, porque temos ese convenio da Xunta e porque temos que empezar a decir que está sendo resposta por escrito a día de hoxe, unha suposición que en breve teremos a resposta. E con respecto a redes sociais, a colgar os plenos no Facebook, pues, ningún tipo de problema. Moitas gracias. Señor Turnes, por favor. Non, vale, cousa só. Falando das rotondas estas novas que se fixeron aí, sí. E pensando nas vértimas que vai haber despois, non estaría de máis que se pintaran, que se fixeran máis visibles. Porque, bueno, cando estaban pintadas ainda se podía pasar por riba, pero agora, como que vese que non. E antes que ninguén que despetado iso non boa cousa. Con respecto a isto, o que fixeron foron as isletas, que sí creo que mellora, pero tamén creo, e así que vou transmitir ao enxeñeiro que desta zona e ao capataz, que se non o fan eles o faremos nós, que nos bordes poñer pintura refractante para que se identifique o lonxo, porque pode pasar un despiste, mesmo non despiste, pode pasar calquer cousa. Non sei se aquí ainda van a facer, porque... Pero antes de que haxa voltas... Antes de que, sí, totalmente de acordo. E outra cousinha, creo que na outra vez faláramos no de robos e preguntas, empezar cada grupo outra, o sea, alterar o orden. A mí pareceme ben. Xa o dixen sempre iso, porque senón sempre queda de última mesmo e, bueno, se lles parece ben aos demás grupos, faláramos disso, non sei, se temos un último, solamente para o último. Se non sería sendo último, que non tiña problema. Por a nosa parte non hai problema, a nos parece para o funcionamento noso, parece ben. Alguna cousa máis? Ben, agora levantaría. Devo pensar que aquí o señor de Terras de Lousame vote en contra que por encima das carrapetas políticas que están as injusticias sociales deben-se antepoñer a esas carrapetas políticas. Moitas gracias. É o único voto contrario que temos en toda España ao seu. Teño claro. Moita sorte. Boa noite. Gracias. Boas noites. Pero non levanto, non sei a mano, agora lle vexo, perdón. Non, é o sempre comentario que comentaste desclicando algunas das obras sobre as minas que foron despois personalmente a limar ou a limar ou a lixar ou... Non me debín explicarme. Non. Digo que... non te digo nada. Digolle, e aparte hai testigos que están desesperados. Vostede ve todas as pezas que ahora están restauradas e colgadas en parede en un museo? Non, simplemente o escoitei e quero só... Pois mire, ali donde está ahora o edificio está a dereita, que ten cristalera grande, todo eso era unha nave... Sí, eso era un edificio, hai fotos, donde estaba o tellado fundido e estaba cheo de chatarra. E un día nos pegamos ali, había un camión que se iba a dar todo eso. Entonces, aí, o alcalde nese momento, e con operarios do Concello, recuperei. Hai pezas que colleron para rehabilitar. Algunas veces ni siquiera estaría pois, cando se iniciou esa recuperación. Sí, non tanto, Bueno, sí, pensei que actualmente quería ser... No. E había nese momento un plan de recuperación, o que había aquí que estaba a persoas, e como agora veñen operarios, non? Dúas delas estiveron lixando esos tenos que estaban claros, imagino se hai temperies, e con xente de patrimonio que nos dou que produtos utilizar para darles, para... Fomos restaurando moitísimas delas, que senón non estarían. Como iso que viña a decir? Que unha muselización solamente teñen que mirar o que costou calquera das que hai por aí ao redor. E que, que sempre son moitos recursos, sempre son para ese fin. Porque se vas a pedir a industria para a mina, che van a dar para o que é a recuperación de poboados mineiros. Se vas a pedir a Diputación, van che dar desapartado. Non pode ir eso para alumeado para outro. Vai aí para outro museo.
vai para o de Valga, vai para o outro, e eu creo que teríamos que estar todo, eu creo, sempre o dixen, que aí temos que estar de acordo que teñen que apostar por iso, porque eu creo que o mellor eu non vou estar aquí cando iso pase, para cando sexa un momento álgido, pero que iso ten retorno, iso ten retorno para a poboación. Si, levantamos a sesión antes de falar os señores No, aquí era con referencia os señorillo antes o público. o que dixo Amador. Vamos a ver. No, que fale. E agora de problema, despois falamos nós, claro. Dígame, pues. Mira, eu quería che facer unha sugerencia, Sí. sobre todo no verán, Sí. falando do museo. Sí, Hai moita xente que ven nos seus coches Sí. particulares e teñen que marchar de volta porque non hai nadie ali. sí. Eu como veciño das minas, porque Sí. vivo ao lado, Sí. e conozco as minas desde que nacín, Sí, é algo que levo dentro. sí, Entonces, dame moita rabia cando os coches van de volta, sí. e nos din a nós, aos veciños, que non poden entrar dentro. Ben, mira. Entonces, eu penso que, polo menos, unha opinión, os domingos á tarde e os sábados á tarde, polo menos que haxa alguén ali dentro. Sí, ben, ben. Porque senón, de nada nos vale que sean excursións programadas se os veciños da redonda que queren ir, ou grupos, ou... A ver se me explico. Perfectamente, Eu- sí, mira, eu non- perfectamente entendí. Eu non teño por que poñerme de acordo con outros grupos, ni nada. Eu, cada de que vou ali, porque quero ver as minas, Sí. e chego ali, Sí, está cerrado. vale. No inverno é unha tontería non, Vai pero xente. ven moito menos xente. Perfecto, moito tamén menos. vai xente. Bueno, eu digo que ven moito menos. Sí, claro que sí. A ver, Ben, mire, vexo pasar, por diante. lle vou respostar. Se non hai unha persoa ali, explicaremos por qué, porque ter unha persoa ali, mañán e tarde, supoñería polo menos ter 2 persoas empregadas simplemente para o museo. No, vamos a ver, eu non E digo... digo, e pósese tamén, de momento, e sí que eso me gustaría no futuro, é unha actuación que tamén nos gustaría abordar no futuro, pero non é sinxela. Creo que estamos máis cerca agora, máis que fai un tempo. É que a xente, cando chega ali, que quere entrar. E chega, e gusta ver a mina, lle encanta a explicación da guía, sempre o que din en Facebook que nos manda, e que lle gusta moitísimo que se... antes se me olvidou, tamén hai un holograma. No proxecto este, do 70, tamén hai un holograma que, logo lle explico o que é. Pero, por exemplo... Solamente un segundo. E en canto que queren entrar, é que les fai o telúrico, a atracción telúrica, o sea, a terra, non? A xente queren de que sea 50 metros e queren entrar. Parece, agora, o que era facultativo da mina, que sí, creo que sigue sendo, que hai un pozo que está mesmo dentro do poboado, que están estudiando os enxeñeiros, creen que pode ser totalmente seguro, e con unha actuación pequena se podería facer unha pequena entrada. Iso sería, completaría moitísimo o proxecto e o faría moito máis atractivo de cara aos escolares, de cara a unidades didácticas, a ver os filóns en primeira persoa, etc. Que o ideal é que haxa ali unha persoa os fins de semana, sí, eso pode solucionarse. Estamos traballando noutro asunto que expoñerei con outro momento e quizás eso se solucione solo, casi solo. Pero É outro tema, a ver se neste ano o tema dos sondeos que falou o chaval este de Terras. Si, o portavoz. Houve xente que non estaba avisada. Eu conozco unha persona que non estaba avisada. Eu non discutí nunca eso. Eu digo que, además teño aquí, que vai ser o Ramón, está aquí o informe, que agora non vou continuar con No. Está aquí o informe. Eu é para informar, che, que non estaban todos. Non é o noso informe, é o informe da Policía Autonómica, do cual non sei nin que é, nin era, e non está aí por escrito, e no que di eso. Pon 3 puntos no seu informe. E fotografías, o que se atoparon, un informe fotográfico de como estaban as vías, todo ese espacio cando eles chegaron. Dígame. Quería saber porque hoxe se pode comentar o público, porque temos este acceso. Creo que dende o inicio, e sobre todo, creo que un día aparte se comentou ampliamente que o público, e o expliquei varias veces por algo que sucedeu no pleno, que o público non pode falar durante o pleno e hai que estar en silencio. Por iso, moitas veces, cando a xente
aparte creo que ya hai que dar o rigor que ten un pleno, porque se xamos menos e máis pequenos, Pero hoxe igual que para ter día, estou explicando, pero quero explicar, ilustrar, porque eu digo así, pois non se fala durante o pleno, nin se pode interrumpir cando está falando o seu compañeiro, nin o señor Paradela, non se debe, incluso podo paralizar o pleno, hasta que haxa orden. Cando se levanta a sesión do pleno, unha vez que se levanta a sesión, se a presidenta considera, se lle dá a voto público. Unha vez que se levanta a sesión é que a señora secretaria pode abandonar porque está ahora mesmo aquí, pero dicir que podía non estar. Entón, cando se levanta a sesión, o público, se a presidenta lle dá a palabra, pode intervenir. Vale? E cal é o motivo polo que non se pode intervenir máis que hoxe? Pero quen dixo eso? A miña pregunta é por que non deixas intervenir despois de todos os plenos a calquera persona do público? Porque non hai público. Vamos a ver, a ver, volvo a preguntar. No, señora, por eso non. Contestación correcta, veña todos os días. Vamos a Paradela, quero que o orden tamén. Aquí tamén non poñer orden nos plenos. E non me permite falar. Aquí tamén ten que ser con orden. Vostede dixo unha pregunta. Eu ya respostei, pero non entendo a outra. A ver, levanta a sesión, e que digo, levanta esa sesión, se hai alguén que levanta a mão, eu lle dou a palabra, é sempre igual. Non queiras ou non dar, supón que queres dar. Salvo que un día, por X razóns, digamos, esta intervención se non lle importa, fai no próximo día, pero calquer día, iso xa pasou sempre. E os que formamos parte de cooperacións anteriores aquí, sempre foi así. Vale. Tamén, sempre que se fagan as preguntas, dentro do respeto, como se está a facer agora, e dentro da cordialidade. Tamén, se a xente empeza a falar toda a xunta ou hai unha falta de respeto, por suposto, eu vou levantar a sesión definitivamente. Pois bueno, quero che agradecer a todos que nos dades a falar. E gracias a vos por vir e por facelo con educación. Dirás eso. Vostede xa acabou o pleno, señor Paradela. Precisamente, para que ahora é do público. se digan agora cousas que... Bueno, pero levantamos agora a sesión, falamos o próximo día e con respecto aos turnos, aclaramos entre nós. Exacto, referente aos pero turnos. Pero agora o aclaramos entre nós. Vale, e outra cousa, referente ao tema que saleu da mina de San Cinto, entón, para que levan invertidos aí 1 millón e pico de euros. Bueno. Mire, para falar, cando se inclúe nesa cifra, un obradoiro de emprego que había 60 persoas, entón sí que vostede ten razón, aclarado todo. Pero os obradoiros é para que a xente se forme e traballe durante 6 meses. E vostedes están incluindo eses salarios. Entón non hai que pedir obradoiros porque a vostede non lle gusta. Non é eso. Que conste, é iso.